a todos, a todas, hola, escoitadesnos ben? Os do fondo que me levanten a man, escoitadesnos ben? Os da rúa todo para arriba, hola a todos, a todas, que alegría, que ganas tiñamos de subir a este escenario, que ganas tiñamos de pronunciar este Hola Lalín, seguido dun fortísimo aplauso a todos, a todas vos. Grazas por estar aquí. Grazas por acompañarnos ano tras ano nunha cita tan especial. Vamos a dar a benvida en nome do alcalde de Lalín a esta edición, a número 56 da Feira do Cocido, que xa vedes que é festa de interese turístico internacional. Hoxe Lalín é máis ca nunca o corazón gastronómico de Galicia. Hoxe é o colofón, o día grande, a Feira do Cocido, pero a realidade é que levamos semanas celebrando e degustando este plato que en Lalín acada o título de excelencia. Vimos nos agora de vivir un momento moi emocionante no Concello, con nomeamento dos novos comendadores e novas comendadoras do Cocido entre, atención, os que teño honor de estar. Este ano puxéronnos a capa. Sí. Non, é que é un guiño que teño con o noso público, porque eu sempre estaba aquí neste escenario falando con vos, agardando a comitiva, e este ano teño a honra de formar parte dela, de ser unha especie de filla adoptiva deste pobo, como todos os comendadores e comendadoras, e xurar levar Lalín e o Cocido por todo o mundo. Hoxe vimos vivir dentro duns intres o tradicional desfile de carrozas, vexos xa agardando e preparados nesta avenida. Están feitos estas carrozas polos veciños das parroquias de Lalín, que representan os oficios tradicionais desta comarca ou momentos que se viviron nesta vila que quedaron na memoria colectiva para sempre. As carrozas forman parte xa desta feira. Eu pídovos á veciñanza de Lalín que non perdades detalle delas a todos vos, porque ontes visiteinas unha por unha, parroquia por parroquia, e o traballo que hai é absolutamente impresionante. Animo a veciñanza a seguir colaborando, a non deixar nunca esta sana competición entre eles, porque coas carrozas non só nos ensinades o que é unha boa veciñanza, tamén o que é o traballo conxunto en equipo, e iso faivos aínda máis grandes, e fai máis grande esta festa e o día de hoxe. Teremos desfile, teremos baile, teremos entroido e teremos moita diversión. Desde aquel primeiro pregón pronunciado por don Álvaro Cunqueiro pasaron por este escenario persoeiros da cultura chegados de todos os recunchos deste país. Hoxe, amigas, amigos, somos afortunados porque temos entre nós a unha muller que é referente para todas nós, que soubo abrir camiños e que segue explorando universos literarios que nos deixan abrallados. Por favor, un fortísimo aplauso para a nosa pregoeira deste ano, que é Yolanda Castaño, Premio Nacional de Poesía 2023. Aquí a temos en uns intres, escoitaremos este pregón, temos a sorte que ademais falábamolo antes, é a primeira muller escritora que dá o pregón nestas 56 edicións que levamos da Feira do Cocido. Quero vos falar un pouco de Yolanda e que entendades a dimensión que ten esta muller tan nova. Yolanda é poeta, é filóloga, é traductora, é videocreadora, é unha activa e premiada xestora cultural que puxo en marcha a súa propia residencia para escritores e escritoras na Coruña. Dende o 2009 dirixe obradoiros de traducción poética, festivais e ciclos mensuais de poesía, sempre con autores e autoras galegas e internacionais. Foi 2 veces Premio Nacional da Crítica, Premio Espiral Maior no 2007, Premio Ojo Crítico no 2009, Premio Fundación Nova Caixa Galicia, Premio Irmandade do Libro Autora do Ano do 2014, Premio González Garcés, Galega do Ano 2023, e Premio da Cultura Galega, ademais
de Premio Nacional de Poesía. Yolanda conta con 7 poemarios individuais, edicións bilingües e para o resto de España e Latinoamérica, libros publicados en inglés, en francés, en catalán, en italiano, en serbio, en macedonio, en eslovenio, en armenio, plaquettes editadas en alemán, en francés, en croata, en macedonio, en grego, en chinés, varias antoloxías. Traballou durante anos, como ben sabemos, na televisión e foi Premio Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual. O seu último poemario é Materia, que foi Premio da Crítica Española 2022 e Premio Nacional de Poesía 2023. Amigos, amigas, temos con nós a unha muller cun talento desbordante a que admiramos profundamente, a pregoeira da Feira do Cocido número 56, Yolanda Castaño. A continuación, e antes de escoitar o seu pregón, o alcalde de Lalín, don José Crespo, vai impoñer a medalla de Lalín. Forte aplauso para eles, por favor. Moi ben, bo día, autoridades, comendadores, comendadoras, señores e señoras, amigas e amigos todos. Bueno, quero comezar este pregón dando as grazas a quen para el pensou en min, a quen me converteu non na primeira muller, que son a sétima, pero sí na primeira escritora como tal en dalo. Podedes imaginar o que me fai sentir sumarme a estirpe de Cunqueiro, Celso Emilio, Alonso Montero, Alfredo Conde, Carlos Casares ou Vítor Freixanes. E no meu caso, ademais, en clave de verso. Pero é certo que a única poesía na que creo é a que sae do papel, excede a páxina, reborda os libros e escorrega polo mundo adiante, burbullando ali onde está a xente, sazonada de mundo e contaminada de vida. Non me dean cátedras nin púlpitos, déixenme que unhas poucas das miñas palabras se coen ata as cociñas, apousen sobre un mantel de tea, adocen algunha sobremesa como se fosen froita que padalear. Concédame que unha humilde presada das letras que xunto consigan alimentar un día a alguén. Grazas, ademais, Lalín, por facerme medrar a par da vosa consideración. Uns cantos anos atrás pronunciaba nesta vila, precisamente aí, o pregón da Feira do Libro. Algo máis adiante, o do cocido do orgullo. E hoxe subidesme ate o máis alto rango do camiño que unha feira, que o cariño que unha feira gastronómica pode expresar por alguén. E como no futuro, a verdade, non me vexo como alcaldesa nesta comarca, nin tampouco conto que o Nobel de Literatura vai a parar ao barrio coruñés da Gaiteira, non sei, digamos que hoxe toco teito no meu percorrido a un tempo pregoeiro e de zan. Claro que sí, e hoxe. Fago como poeta e como filla lexítima dun confeso papacocidos, que a min o cargo venme por vía paternal. Na nosa casa, probablemente a partir da miña confesión saian algúns outros do armario, apostas, favores ou compensacións por traballos fatigosos negocianse con frecuencia co xusto e alto pago dun cocido. Intúo que para moitos hai tempo que non pagas un cocido, ben poidese constituir unha acusación abondo ruín. Porque que non só de pan vive o home. Fai falla tamén un bo cocido. E xa que as poetas tomamos sentido cando de resignificar as palabras se trata, estaría ben que analizásemos os significados detrás dun prato tan vitorioso e popular. O cocido é a xoia cultural das terras do Deza porque supón a metáfora de como a cultura debe ser.
que conxugue o sostén da proteína, o delicado recebo do hidrato e unha verdura capaz de nos vitaminar. Non hai prato máis democrático, tanto en canto ofrece abondo onde escoller dende as súas fontes, e case haberá tantas combinacións posibles como comensais. Se estivese por aquí preto o meu amigo Jorge Mira, faríanos a táboa de combinatoria matemática. Lacón, cachucha, grelo para este, xamón, chourizo, garabanzos para aquel, pataca, repolo e polo para outra, galiña, berce a orella para a de acolá. Ninguén queda fora do cocido. Ninguén lle é alleo o prato máis integrador. Todos e todas son benvidos a única receita á vez de culler, garfo e coitelo. Diversidade toda a que se queira. Posibilidades case infinitas. Ata pode que, dispensando o caldo, ata as bocas veganas teñan cabida aquí. E non é acaso o quilómetro cero de Galicia a vila a que levan todos os camiños e un pobo así de acolledor? Aquí, na oficiosa e opípara capital febrerina de Galicia, reúnense 60.000 visitantes e tampouco non é precisamente para presentarse a unhas oposicións, a non ser que o sexan para ingresar no corpo. Para ingresar no corpo freba, chourizos, ceboleiros ou soa. Hordas de veciñas, achegados de outras bisbarras, curiosos lambisqueiros ou turistas gastronómicas chegan de todos os recantos para toda unha pagá comuñón. Digo pagá e lembro que para os crentes e as crentes o cocido non comporta risco ningún. De feito, preparar un bo cocido espanta a preguiza, porque hai que darlle o seu debido tempo á liturxia da cocción. Como a todo o bo, dende as relacións ata as carreiras literarias, vale máis o lume manso que a ansia por chegar. E se o cocido espanta a preguiza, tamén arreda a avaricia. A grandeza dos seus ingredientes non se basea necesariamente no seu prezo material. De todos os métodos de cociñado, é seguro que a cocción sexa un dos menos agresivos. E valeitedes outra das virtudes deste prato, unha culinaria aposta polo sosego. Podemos dicir, por tanto, que este cociñado lento nos protexe da ira. Tamén é contrario á gula, pois non hai exceso en tan xusto e axeitado alimento. A envexa é xa impensable, conforme o mellor ingrediente dun cocido é, sen dúbida, compartilo cos demais. E que dicir da luxuria, co bandullo tan cheo non hai quen. Salvoconduto, pois, a entrar pola porta dos ceos. É, de feito, en Lalín, onde se constata que un bo cocido faiche ascender a eles igual ca o aviador Loriga. Se está tan bo como que fan aquí, ves as estrelas, como se foses Ramón María Ayer. Pero sigamos repasando as virtudes do cocido, ou este texto non será abonda exaltación. Fomenta o pacifismo, como explicamos a través de cociñados menos agresivos co produto. E mesmo anticapitalista, pois xa vimos que a súa materia prima é accesible a calquera peto. O asunto non está no valor da materia, se acaso é unha cuestión de plusvalía. É cohesionador, tanto en canto os 6 concellos da comarca se unen sempre co mesmo afán. Non importan posibles diferenzas políticas das corporacións municipais, na mesma ola todos referven cooperantes e irmandados, como se eles mesmos fosen igualados ingredientes nunha compartida pota. Non vale a pena agora identificar cal dos alcaldes serán fabas contadas, cal personificará esas unllas, quen botará ese caldo moito fociño. Eu de receitas non entendo tanto e de slogans aínda menos, pero creo que ata no caldo que precede o cocido a xente sente fraternidade e vencello. Creo que algo así rezaba o dito: unidos
como era, unidos polo mesmo azafrán. Azafrán. Ademais dos valores da slow food, o feito de que o cocido de Lalín se basee na calidade do produto e non tanto nunha sofisticada elaboración, fálanos tamén dunha honestidade sen máscaras. O cocido revélase así a mellor metáfora das e dos lalinenses. Xente franca e sen artificios, sen imposturas que a podan disfrazar. Aquí o xarrete é xarrete, as galiñas son da casa. Aquí o que semella unto non é outra cousa que unto. Deixádeme que siga a restra de virtudes deste banquete tan sonado. Outra das do cocido é a do seu internacionalismo. E non me refiro só á súa recente declaración oficial como festa de interese turístico internacional. O cocido é un prato europeísta. Resulta que ten tantos ingredientes como a Estados membros da UE. 27, segundo aseveraba o Gran Cunqueiro. 27 entre os cales adoita haber suficiente rabo. 27 entre os cales as 4 linguas que se recomenda meter a ferver seguramente serían o inglés, o francés, o italiano e máis o alemán. Linguas se cadra non tan salgadas como as que pide a receita original. Din que en todo cocido sempre hai un garbanzo negro. Na alegoría dos Estados membros, non serei eu quen se atreva agora mesmo a o identificar. Mais son 27. 27 entre os cales, en definitiva, sempre hai uns cantos chourizos. Se o cocido de Lalín serve para abrir boca cara ao entroido, a foliada ou frenesía esmorga, hai quen parecería non querer pechala nunca. Ao fin e ao cabo, que sería mellor que a vivir sempre nunha eterna véspera de festivo? Collendo folgos para a pándega a base de lacón e de filloas. Esas que enrolan a vida e que envolven o riso e que enroscan a festa e que xiran case igual que a 1000 xiles ríos. Cartaces asinados por artistas, premios de gastronomía e de xornalismo gastronómico, a encomenda do cocido, moita música, actos deportivos, eventos etnográficos e dúcias de actividades arroupan cada ano desde hai 56 a feira do cocido de Lalín, como se fosen esas filloas, o bo pan, o caldo previo, ou o viño tinto que lle fan cada vez realce e tanta compañía. Mesmo podería dicirse que un espírito de superación, de progreso e de mellora fose outro dos valores connaturais a esta feirísima. Sempre, cada ano, a enésima volta para intentar que a celebración estivese aínda mellor feita, que o programa fose máis asisado, que a convocatoria se ampliase un chisco. O cocido é un prato con moitísimo fundamento. E nótase que é tradición de antigo, non é cousa recente, pois non todo é fume. Aínda que, sí, pensando ben Cunqueiro non fixo que o 28º ingrediente fose o fume. Modesto, moderado e lúcido, coñécese que o autor mindoniense tiña moitas máis luces do que fumes. Pero vou ir rematando, que a tose me obriga ademais, reiterando o agradecemento a todas as persoas escoitantes e a quen me converteu nesta 7ª pregoeira e primeira entre as poetas. Permitídeme, feminista, sororal, con razón ou sen ela, dedicarlle hoxe ás mulleres de Lalín, as únicas mulleres do mundo felices de celebrar San Valentín namorando dun porco. Vexámonos polo menos unha vez ao ano, abrigadas de febreiro o amor do lume manso de Lalín. Neste centro xeográfico,
onde se cruzan todas as nosas sedes e fames. Xuntémonos, reunámonos, porque precisamente diso estamos a falar, de meter de todo xunto para botalo a referver, de poñer a bulir e a rebolir a diversidade do que somos. Dunha e doutra especie, de orixes ben distintas, sen artificios nen aderezos demais. Compartamos xuntos o mesmo proceso porque todos estamos na mesma pota. E de aquí non sae ninguén. Somos fabas contadas, pero contentas. Ás veces un pouco galiñas e outras somos todo orellas. Unhas andan repoludas e outras un tanto cacheiras. Andamos en faldra ou nas costelas, pero o caso é celebrarmos xuntos, reunir o que parecía desemellante e facer que a suma colla sustancia. Así que remato xa, saudando non só as veciñas e veciños da vila, senón a xente da comarca enteira, igual de cinguida en col da mesa. Vou terminando xa porque tamén vos digo que a verdade é que un bo cocido se come concentrado. Estáse o que hai que estar, nada de palabrerío, que arrefría, sen tanta cháchara nin tanta parola. E os contos, sí, pero para despois, o mesmo ca o augardente. Así que, para as dezáns e para os dezás, e tamén para as de fora e as visitantes, claro, deixo-vos só un último consello. Unha sorte de novo decálogo a respecto non da receita, pobre de min, senón da idónea actitude coa que se hai que achegar ao deza a honrar como se debe un cocido suculento. Atención, senta a mesa nunha silleda, as pernas nun vila de cruces, non deas ningún rodeiro, non bebas ningunha agolada e antes de marchar deixa, se podes, algunha dozón, que esta xente sabe Lalín. Benvidos, benvidas á 56 feira do cocido de Lalín, manso porco, que aproveite, moi bo día, moitas grazas. Vemos que está chegando xa Don Cocho, abrindo a comitiva, este cabezudo creado e vivificado por Luchi Iglesias, artista que empezou a traballar a madeira dende ben cativo no taller do seu pai. Ali construeu os seus primeiros xoguetes. Luchi é tallista, escultor e fabricante de marionetas, é actor e titiriteiro, é escenógrafo e temos a sorte de contar con el aquí en Lalín. Que desfile este porco, Don Cocho! Benvido, Don Cocho. Vai todo fachendoso. Saudámolo dende aquí, desde o escenario. Percorrendo as rúas de Lalín dende hai semanas, anunciando o mes do cocido, anunciando o día de hoxe, a feira do cocido de Lalín. Detrás de Don Cocho, historia viva desta comarca, a banda de gaitas Os Dezas de Modeixas. Son historia viva da nosa música, transmisores da nosa cultura e que nunca faltan a gran cita gastronómica de Galicia, a Feira do Cocido. Benvidos, benvidas, Os Dezas de Modeixas.
Moneixas. Que gusto da ver a cativada entre eles. Hai relevo xeracional na nosa música e nas nosas tradicións. Forte aplauso para os Dezas de Moneixas. Querido público, forte aplauso para eles. E tras deles, pois son as figuras imprescindibles na feira do cocido de Lalín, eu diría que imprescindibles en Galicia, os cabezudos de Laxeiro. Os cabezudos de Laxeiro foron creados polo artista Luchi Iglesias, unhas figuras inspiradas no cadro A familia de Romea de Laxeiro, José Otero Abeledo, coñecido como Laxeiro, que levou Lalín polo mundo e anos máis tarde pois trouxo parte dese mundo aquí, a Galicia. Un home nacido na parroquia de Don Ramiro no ano 1908, un galego, fillo do rural, galego universal. Admiremos estos cabezudos de Laxeiro creados por Luchi Iglesias. Aplauso para todos eles. Señoras, señores, que chego ao Entroido, e chego ao Entroido ancestral, os vellaróns de Riós. Estas máscaras que salían polo vila de Castrelo de Cima e as aldeas veciñas a pedir cartos ou viandas coas que facer un festín para o grupo carnavalesco. Acompañando os vellaróns iban outras persoaxes como a Madama, muller adornada con roupas elegantes, e o Farragón, un home disfrazado con roupas bellas e coa cara tapada. El era o encargado de recoller os aguinaldos que lle daban os veciños. O vellarón ao mesmo tempo fai soar as esquilas que levan na cintura, esgrimindo un pau semellante a un mallal que empregaban para azoutar a cantos atopaban polas rúas. Os vellaróns dentro do Concello de Riós, benvidos a Lalín. O noso Entroido, Entroido galego, que bonito é, e que bonito foi que despois de anos desaparecidos, dende o ano 2007, Riós e esta asociación recuperaron esta figura para Galicia, os vellaróns. Van soar esas esquilas e van nos dar co pau. Que soen estos aplausos para os vellaróns de Riós, que ano tras ano están con Lalín, coa feira do cocido anunciando este Entroido. E mirade que elegancia desfilando. Chega a primeira das carrozas que participan neste concurso, os cabaleiros de Lalín. Veñen a cabalo nesta asociación que levan máis de 20 anos traballando arreo para poñer en valor non só este nobre animal, tamén descubrindo recunchos de Galicia con moitos roteiros que fan durante o ano. A súa carroza chámase o Muiño dos Cabaleiros. E diante, desfilando e a cabalo, dous elegantísimos cabaleiros, Gaspar e Javier, que é o presidente da asociación Banco Traxe e coa bandeira. A continuación, vemos que ven o cabalo, ven con chocolate, que este magnífico, bueno, isto non sei se é un burro ou é un asno, é un burro, é unha mula. Abelino di que é unha mula, se o di Abelino, ten razón, é unha mula. Vai coa leira, a leira vai enganchada, David vai termando da leira. Estamos agora vendo, este era o burro chocolate, que
que vai enganchado coa angarilla ao cabalo. Leva fariña do muiño ou ben, ou vai levar millo, non o sabemos ben, pero están representando como facían os muiñeiros e como se levaba o millo ou a fariña. Ola, bonita! É que estive onte con elas. Van no cabalo as rapazas e os rapaces da Asociación dos Cabaleiros de Lalín. E xa vemos que vai chegando, vai abrindo, vai pouquiño a pouco, paseniño a paseniño. Admirade o que ven a continuación. Ao seu lado, un cabaceiro onde se guardaba o gran. Contovos que este cabaceiro foi restaurado para o día de hoxe. Eran os hórreos dos caseiros, eran móviles, eran máis humildes. Os hórreos de pedra pertencían aos señores das casas ricas. Aquí Paula vai facendo no millo e leva ao lado o cabaceiro que foi restaurado por esta asociación para o día de hoxe, para guardar o gran, como se fixo sempre. Aquí vemos a Rubén. Hola, Rubén, guiando magníficamente este tractor que é, bueno, maquinaria moderna maxideza, ademais, cedido por eles. E aquí vemos esta magnífica carroza, non perdades detalle, feita todo en madeira. Arriba, unha pequena moa feita en madeira. Vemos un muiño auténtico, moendo. Martín e Andrés, que son pai e fillo, son os muiñeiros, controlan o gran e van moendo a fariña fina para facer o pan. Fixádevos nas pedras, en todo o muiño. Había tamén un saínte para deixar o saco. Mirade onde está pousado o saco. Non lle falta detalle a esta carroza feita en madeira. Mirade o teito da carroza. Mirade esas espigas de millo do país. Os laterais tamén son de pedra feitas encima da carroza. E leva o tradicional banco de madeira onde se peneira a fariña e vemos que vai peneirando Pepiño. A carón de Pepiño e picando a pedra, a moa, Manolo, canto lle debemos a Manolo nesta feira, neste desfile, nesta carroza. Manolo sempre lle está dando a cabeza para mellorar ano tras ano a carroza dos cabaleiros de Lalín. Manolo vai picando na pedra e leva encima pois esa especie de grúa ou de burro para dar, é un burro, verdad? Para darlle volta á pedra. Con este trebello que teñen aí encima, levantaban a pedra, erguíana e dabanlle a volta. Todo o que levan aquí encima é orixinal, é auténtico, é buscado para o día de hoxe e é traballado por eles. Levan tamén un muiño celta auténtico. Eu quero que vos fixedes nel, igual non o percibides ben, nós desde aquí do escenario estamos vendo como se moía o gran antigamente. É unha verdadeira xoia. E atención ao forno feito pedro a pedra encima desta carroza para facer o pan. Adrián vai quentando o forno, vai facendo lume. Fixadevos no traballo que leva, todo en pedra. E ten sitio aínda abaixo para guardar as brasas. Levan os instrumentos para revolver nas ascuas. O chan desta carroza está feito en madeira e en pedra. Na parte traseira, dúas artesas artesanais auténticas de madeira. As nenas Celia e Carla coa súa nai Paula e con Ana van amasando no pan de millo. Hai pan xa feito e van pesando o pan con esa balanza que se chamaba romana e recólleno coa pá de madeira orixinal. Queridos compañeiros, compañeiras da carroza dos cabaleiros de Lalín, superades vos cada ano. É maravilloso e emocionante ver o traballo que hai aquí encima. E aquí tendes a Lalín respondéndovos con un fortísimo aplauso. É impresionante o que levades aquí. Que pena que estedes tan lonxe e non poder catar esta empanada. Calculastes mal, calculastes mal. Menos mal que hai xente atenta aquí que nos trague estas empanadas
A presentadora necesita aire, así que moitísimas grazas. Que siga a tradición. O ano que ven queremos ver desfilar outra vez a carroza dos cabaleiros de Lalín. Saúde, que isto é verdadeira maravilla. Ven a comparsa Os Miúdos de Arcade. Colorido, música, sempre están con nós en Lalín. Así que estos mouchiños son mouchos, son curuxas. Van anunciando esta comparsa que hai, non son galiñas, son mouchos. É pluma de galiña, claro. É un traxe absolutamente maravillosamente feito e elaborado. Veñen dende Arcade, adiante, amigas e amigos da comparsa Os Miúdos. Forte aplauso para eles e a disfrutar do entroido que nos traen a Lalín. Que está entrando unha cativiña anunciando Os Miúdos de Arcade. Dá gusto vela, dá gloria vela. Damoslle un fortísimo aplauso a esta nena maravillosa. Benvidos Os Miúdos de Arcade, benvidos, benvidas. Facémoslle unhas palmas Os Miúdos de Arcade. Arriba Lalín. os que estades de frente, a vosa esquerda,
porque entra a Cooperativa Gandeira de Votos coa súa carroza que leva por título, por lema, Amaya, conducindo o volante, Alberto. Benvido, Alberto, benvidos os demandos. Levan en primeiro lugar, como estamos vendo, un forno tradicional no que Manolo vai facendo o pan de trigo. Parade a carroza para que a deixamos ben. Levan o seu carón e vemos unha artesa tradicional na que van amasando pan de trigo Salomé e Lara para metelo nese forno. Mirade que espectáculo de muiño. O muiñeiro é José Ramón e leva ao lado un meronco. Ben vai facendo o xío. Daí sacan a palla co gran para meter nesta malladora. Da malladora sai a palla por un lado sen gran, o gran polo outro lado. Na malladora van Antonio e Maximino e cos mollos vai Pepe. Lévase este gran que recolle Pepe, a aventadora que vemos aí atrás, tamén chamada Ercedeira, onde están Antonio e Daniel, e recollendo a palla, se o gran, están Claudio e David. Para onde vai esta palla? Pois conto pola continuación. Esta carroza que ven enganchada detrás leva o medonco, o palleiro. Aquí aproveitase todo. Queridos amigos, queridos compañeiros da carroza de Votos, Amaya, un traballo impresionante, recreando, representando un oficio, un labor que nos unía a toda a veciñanza. Todos participábamos nesto, pequenos e maiores. Eles levan todos os procesos encima desta carroza. Os laterais van feitos en madeira. O teito, no teito levan as pacas de erva seca. Un traballo magnífico para a Cooperativa Gandeira de Votos, que lle imos dar un fortísimo aplauso. Vemos como van pasando os mollos para atrás para facer este palleiro. Van desfilando por esta avenida e dámoslle a benvida dende San Xulián. Marín, chega o Entroido, segue o Entroido por este kilómetro cero de Lalí. Os da Caña, benvidos, benvidas.
Echades unha ollada hacia arriba, mirade que espectáculo, que colorido, que traballo hai nestos traxes que traen, nestos tocados, nestos sombreiros, con estas plumas, con estas cores, que tanto nos alegra a vista, que tanto nos alegra a vida. Numerosísima, como vemos, que nos trae toda alegría, pues desde San Xulián, desde Marín, veñen ata Lalín a disfrutar desta feira do cocido, a traernos alegría, a traernos luz, a traernos, pues, estos sons, a feira do cocido. Non perdade detalle, sobre todo os que estades diante, podedes admirar que hasta levan as botas exactamente igual que o resto do uniforme, feitos por eles, por elas, e hai que agradecer que sempre están con nós e que para nós son esa antesala do Entroido. Carballeira de Cercio cos, atención, según dicía Álvaro Cunqueiro, 28 sabores do cocido. Cunqueiro, como ben sabedes, foi pregoeiro da primeira feira do cocido e dixo isto no seu pregón, que este prato tiña 28 sabores. Isto representa esta carroza, aquela primeira feira. Abrindo a comitiva, ven o Seat 600 anunciando a feira tal como aconteceu alá polo 1969. Daquela era un Seat 800, cedidos por Talleres Luis Varela, que vai ao volante. E detrás, quen veñen? A Tuna da Universidade de Santiago. Aplauso para todos eles. Escoitámolos, por favor. Se Adelita, cantamos con eles. ¡Ole! Esas palmas arriba, pastunos. Estamos vendo o que aconteceu aquel día naquela primeira feira do cocido, que pasou ese Seat 800, este ano Seat 600, e que pasaban os tunos detrás. Eso es chulería. La tuna tenéis Bueno. ¡Brava esta tuna! ¡Qué maravilla! Un pode, pois, facerse conta, darse conta de como foi aquel primeiro desfile daquela primeira feira do cocido. A continuación chega a carroza. Aquí vemos entrar ao tractor coa carroza
Os reporteiros de Televisión Española, que foron os que cubriron o evento para o Nodo, levan o logo orixinal da época en Televisión Española. Pois estánme facendo unha entrevista en directo, estamos abraiados co nivel que hai nesta primeira feira do cocido. Parade desta carroza que temos que falar cousas aquí. Temos o posto de venta de artigos de aquí, de Lalín, con Elena, con Paula, con Daniela, con Fátima, que están traballando, pero que están escoitando tamén o pregón. Un gaiteiro amenizando o momento, que é Santi. Un cego cantando os tradicionais cantares de cego interpretado por Javier. Mico é o neno que vai repartindo as coplas que canta o cego. Van representar... Señores, señoras, respetadas autoridades, amigos de la tierra, amigos de México, amigos de Manera Luciana, los bailantes y las adoradas, amigos de queridos artistas individuales, aquellos, el querido Pablo de la Vida, es un hombre que una mano que lo comer, que lo proveído de una feira, que el futuro se... E chega aqueles, e chega aquelas que... É unha carroza libre, tema libre, e eles que fan? Pois concursar porque sí, porque queren, porque lles peta, porque lles dá gana, porque queren facer máis grande aínda esta feira, porque sempre nos enchen de diversión, de colorido, e hoxe nos trae un porquiño feito con globos, que non sei nin como chegou vivo aquí este porquiño, que é maravilloso, que leva un traballazo, que todos os anos é unha maravilla contar con eles, e ímolo recibir cun fortísimo aplauso ao Centro Comercial Pontiñas. Dende Vilagarcía sempre veñen, sempre se superan, traen agora mesmo aquí unha máquina de coser que se chama, pensei que era Singer, pero é Remolinger. Eles son os Remolóns. Forte aplauso para os Remolóns. Unha comparsa que nunca falla na feira do cocido. Canto traballo aquí encima. Recrearon unha máquina de coser antiga que funciona perfectamente, non sei como fan estas cousas. Mirade a agulla arriba e abaixo, mirade os dedais, as bobinas de fío, é unha auténtica maravilla. E agora sí, onde poñemos os alfileres, onde poñemos as agullas? Pois mirado que ven aquí atrás, coa cinta métrica, con todo.
Eles están vos dando un aplauso a vos, os da comparsa, e vos e nós imos lle dar un forte aplauso a eles, claro que sí. Grazas por estar aquí. Ven a carroza da parroquia de Sello, Román. Román non quere influir, pero claro, Román é de Sello. Aquí Román non quere influir o xurado, pero xa está dicindo, esta é a miña... Os de Sello, esta carroza ten moita historia que contar. Vai encabezada por un tractor que é da casa desde 1961. É un Barreiros auténtico, restaurado e modificado. Por que modificado? Jesús, vaya modiño que quero explicado. Vedes que leva dúas ventaniñas pequenas diante. É porque Jesús, cando era cativiño, iba neste tractor conducindo e non vía a carretera. Entón seu pai abreulle estas dúas ventaniñas a Jesús, que guía hoxe o tractor, para que poidera ver a carretera e así poder levar o tractor pola aldea. Eran outros tempos, hoxe non se podría facer, pero daquelos mediños levaban o tractor, este barreiro restaurado, como fai sempre Jesús, que o fai todo de maravilla, para esta carroza da parroquia de Sello, que leva por nome Os Canteiros. E estamos vendo, por que Os Canteiros? Aquí vemos na carroza aos monteiros, detrás este oficio, a extracción da pedra no monte. As cuñas son auténticas. Antonio, Manolo e compañeiro van rachando nelas como se facía no monte. Os monteiros tiñan este oficio. Non perdades vista de nada, levan erva auténtica aquí encima, cuñas que teñen máis de 50 anos para rachar estas rochas, o pino, a bota do viño, porque entre pico e pico había que botarlle un groliño bravo que racharon con esta pedra, que eulles aquí un martelo e todo, bravo, a carroza de Sello. No segundo tractor, por favor, quero que admiredes unha verdadeira obra de arte que eu, cando onte visitei esta carroza na aldea, na parroquia de Sello, se esta pedra afirma calquer artista escultor, a calquer nivel, estaría exposta en calquer lugar. Esta pedra foi tallada por eles, polos veciños e veciñas da parroquia de Sello, foi pintada coas cores do cartel deste ano. A verdade é que ten un traballo absolutamente impresionante. Por favor, mirade esta pedra que chama atención. Esta pedra ten que estar exposta en algún lado. Eu non digo nada, pero esta é unha auténtica maravilla. Admirade como foi tallado con mimo este porco, emblema do cartel deste ano, e que leva as súas cores, que non ten un fallo. Aquí entra o segundo tractor que vai conducido por Daniel, e aquí ven a cantería, fixadevos, Sello 2024 feito con pedras. Vemos unha fonte que foi feita por eles para este día, para esta carroza, as pías. A fonte bota auga para limpar os punteiros. Miriam vai collendo auga. Brais e Álvaro, os meniños, van aprendendo o oficio dos canteiros, van picando con punteiro a pedra, unha pedra ademais que é auténtica para facer un balcón. Fixádevos en todo, nos laterais, que levan os cartéis con nome da parroquia da carroza, elaborado con pequenas pedrillas. Suso e Manolo, que ides picando pois unha pía, un vertedoiro, e cos sobrantes destas pedras que van picando facíanse as paredes, aproveitábase todo. Marcos e Manuel van facendo as pezas de un hórreo e Maximino pica a pedra na moa. Dúas mulleres van facendo millo á man, Nélida e Lorena. Fixadevos nas paredes que veñen agora atrás, están feitas con pedras dos sobrantes. Encima do remolque, as pedras que vemos foron arrancadas
do monte hai máis de 50 anos, no Monte Carrio, nunha canteira da parroquia de Busto, polo bisavó de Jesús. Vai o rodicio moendo, tal como se facía hai máis dun século, moendo con auga, como os muiños de auga dos nosos ríos. Noa e Sarai van recollendo cunha xesta e con medio ferrado de fariña para botala na hucha. Vai con ela Sana, que é a boa Sarai. Mon se vai peneirando para facer fariña. Fijadevos neste teito, no tellado. Leva as madeiras curvas, leva as tellas bellas, leva estas madeiras curvas para darlle altura. Adiante a seguinte carroza, Luces de Tomiño. Desde Tomiño, pechando este desfile da Feira do Cocido, Luces de Tomiño. Arriba esas palmas para eles, ali.